Para moitos establecementos da nosa contorna, o Black Friday é un auténtico venres negro para a súa caixa. Aquí en Vilagarcía, moitos establecementos rexeitan esta campaña importada dos Estados Unidos. É o caso da maioría dos negocios asociados á zona aberta. Os pequenos comerciantes non podemos asumir estar en continuos descontos, en continuas rebaixas, e que nos fastidien este mes tan importante de ventas para nós. Din que as consecuencias do Black Friday nótanse dende hai semanas porque moitos clientes pospoñen as súas compras agardando por estas datas. Todo o mundo esperando aos descontos do Black Friday, que agora mesmo xa non é un sábado, sino que fan 15 días, sino que fan 10 días. Entón, ao final, a xente acostumbras en mercar en descontos, estamos sempre nun continuo desconto, agasallo, rebaixa. Un problema que, segundo din, vai máis alá. O Black Friday ten tamén o seu impacto na campaña do Nadal. Nestes días moitos xa aproveitan para deixar feitas as compras de Papá Noel e Reis. As ventas de Nadal, que era unha campaña moi forte, estánse desvirtuando con tema do Black Friday completamente. O sea, que a xente xa espera estes días para mercar as cousas que antes mercaba pois no mes de decembro, que era un mes de ventas moi bo. Está baixando moitísimo nese sentido. Colectivos como Zona Aberta seguen reivindicando que para salvar o comercio de proximidade todos debemos tomar conciencia. Agardan tamén unha nova edición dos bonos Son da Casa como un polo de atracción da veciñanza ao comercio da cidade. Para nos é unha axuda importantísima. Bueno, esperamos que sí, que se reanuden e que se reanuden xa este mes para que axude as ventas de Nadal, claro. E dende o Concello responden que xa están a traballar na vindeira edición. Foi unha gran axuda en momentos moi difíciles para o noso comercio local, estou falando principalmente da pandemia, e creo que está sendo unha política que está sendo moi estable no tempo por parte do Concello. Xa foran moitas as edicións dos bonos que leva feitas postas en riba da mesa o Concello de Vilagarcía, e dende logo a idea é continuala no tempo. A previsión de Rabella é lanzar a campaña do Son da Casa ao longo desta mesma semana.